unhas retribucións brutas anuais de 21.770,40 € a percibir 14 pagas. En dicha sección plenaria non se propuseron dedicacións parciais. Na actualidade, mediante a resolución de data 19/11/2013, modificáronse as delegacións xenéricas horarias que foron aprobadas por resolución do 17 de xullo de 2009, desinándose a delegada de Facenda Persoal de Régimen de Empregos, a doña Rosa Solla López. As novas delegacións van recomendar por motivo de operatividade unha distribución das dedicacións exclusivas con a extenda de dedicación exclusiva existente e dúas dedicacións parciales a favor da delegación de urbanismo e de infraestructuras e medio nacional desempeñada na actualidade por doña Susana Vera Santiago e a delegación de Facenda Persoal do Interior desempeñada na actualidade por doña Rosa Solla Veiga, sen que supoña ultimar coa política de protección do gasto un incremento económico para o Concello e sen que afecte a operatividade do citado do Concello. Por todo o exposto, propone un pleno de aprobación a lei de rehabilitación que dispone os artigos 74 e 75 da lei 7/75, reguladora das bases do régimen local de administracións con conformante a adopción dos siguientes pasos. Primeiro, aprobar a dedicación parcial a media jornada das seguintes conselleiras con siguientes restriccións. Conselleira delegada do Organismo de Vivenda e Infraestructuras e Medio Ambiente anual, unha retribución brutas anuais de 10.365,20 € a percibir 14 pagas, causa alta no régimen nacional de Seguridade Social asumindo a corporación ou cabo da clase profesional correspondente, e a conselleira delegada de Facenda Personal do Régimen Interior de Emprego con retribución brutas anuais de 10.875,20 € a percibir 14 pagas e causa alta no régimen nacional de Seguridade Social asumindo a corporación ou cabo da clase profesional correspondente. Segundo, o dito acordo será operativo a partir do 1/1/2014 e publicarase no boletín oficial e no tabuleiro de dito do Concello. Terceiro, modificar as bases sobre a suspensión de execución do ordenamento, publicando anuncio polo prazo de 15 días hábiles e no caso de non presentar delegación ou reclamación, publicarase dito acordo. Ese é o motivo